nesta terra queren todos ter traballo, mentras os capitalistas gozan tendonos parados. O meu oficio comeza amasando barro cun azadón para as casas que se facían de pedra e lousa polas aldeas pola provincia de Lugo, ao redor do ano 47. Na miña parroquia había 3 canteiros veteranos que formaban unha cuadrilla de 3 ou 4 parellas, un por fora e outro por dentro, e iam dando barro ao servicio de todos eles. Isto levaba obviamente se a obra estaba baixa, pero enquanto a obra subía á segunda planta, había que subir por unhas escaleiras de madeira que facían de 7 ou 8 metros, e iso sí que era custoso. E o peor de todo era que había unha parella perversa, que chegaba co barro, tiraba unha parede e tapábamo cunha pedra, e a dar voces outra vez pedindo máis barro. Pero pasou un tempo e a miña ilusión era grande de salir do barro, e buscábame algún tempo libre para ir á parede a practicar. O mestre vivíame con ganas de progresar e de sair do barro para a parede, e ao empezar outra obra, o mestre colleu-me para xunto dele e ensinou-me as reglas do oficio. Se colocaba unha pedra grande de fora a dentro e o nivelar esa pedra, colocar outra pedra de dentro a fora, e despois, outra forma, mirando a parede de frente, colocar 2 pedras e outra encima matando o corte. E así a continuar facendo parede. Unha pedra de pasador de fora a dentro de vez en cando, e a espabilarme para facerlle frente por o meu lado, posto que merecía a pena. De 5 pesetas que me pagaba no barro, pasou a 7, e a seguir progresando cada vez máis anos. Así pasamos 6 ou 7 meses, e un fin de semana ven á miña casa outro mestre, para que fora con el ofrecendo o precio de 14 pesetas día. Era para máis longe da casa, pero había que ir, porque o aumento do ingreso era bo. Xa me puiden comprar unha bicicleta por 900 pesetas para ir coa súa cuadrilla, luz e regresar os sábados. Tiña un curmán que se chamaba Virginio e daba clases particulares polo inverno 2 meses. No inverno non se traballaba polo mal tempo e os meus estudios eran baixos, funme con el para que me enseñase as 4 reglas para poder defenderme polo mundo adiante. Os meus pais mandaron á escola do Estado unha semana e como gastei un par de zocas e outro de calcetís na semana, non me deixaron volver. Ese foi o motivo de ir a aprender co meu pulmán. No ano 55 tuve que facer o servicio militar, e nin máis nin menos para África. 17 meses sin volver á península, sen ver aos meus pais, irmán e amigos. Acabouse a mil e regreso á casa e volta a empezar co mismo mestre. No ano 61 casei, e despois dunhos meses traballando co meu curmán Virginio, empezo a traballar pola miña conta. Fun facendo a miña clientela e ao pouco tempo xa tiven que coller a 2 mozos para axudarme. Viñan con ganas de traballar e salían 2 albañiles rápido. Xa cobrábamos a 50 pesetas día e todos contentos. O goberno de Franco facía unhas escolas polas parroquias e o noso pobo, moi menta, tocoulle un colexio mixto de 2 aulas. Unha constructora de Lugo veu facer o colexio. A empresa levou a xente e quedaronlle uns remates sin facer. O encargado veu buscar para que lle axudásemos a terminar e fixémolo. Xa éramos 4 e leváronos a todos, a 100 pesetas día e a pensión por conta deles. O contratista quedou tan contento que me deu os prazos para facer un colexio mixto, pero moito máis grande. As escolas facíanse con 2 ou 3 homes e no colexio tiña 18 ao meu cargo. Era unha obra moi bonita, toda en planta baixa e moi boa de facer. No ano 62, eu e a miña muller ímonos a vivir á Coruña. Collemos unha pequena tenda con vivienda que nos compensaba pola renta baixa que tiña de 300 pesetas. Como a miña vida iba empezando a situarse e os traballos iban salindo ben, daban-me ilusión para continuar. Sabía que podía sacar a familia adiante. E seguimos avanzando cos tempos, a miña muller coa súa tenda e as nenas no colexio facendo os seus estudios. E chegou a ocasión de comprar a casa da señora Eulalia e outra vez a sacar un préstamo na Caixa de Aforos, con 2 avais por 5 anos e os cos intereses ben caros, a un 17,5%.
Cando nos deron a chave para ver o piso, levámonos unha gran desilusión. O piso tiña moi bonito empapelado, pero ao levarse os muebles quedaron os ocos sin papel. Era horroroso. E pensamos en reformalo, baleiralo. Os tabiques eran de barrotillos recebados con yeso. Tiramos con todo abaixo, escombrar e empezar de novo, facendo a reforma aos fins de semana e festivos. As nenas, 8 e 5 anos, facíamos a comida para non parar nós de traballar, pero coa nosa vontade e a das nosas fillas a cousa foi indo para adiante. No ano 82, polo mes de marzo, comprei un terreno en Meirás para facer un almacén para guardar as ferramentas. O primeiro que fixemos foi limpar un anaco de monte para poder entrar nele e meter unha caseta de obra que tiña para poder acobillarnos. No ano 85 pensamos en facer encima do almacén unha vivienda e rapidamente para facela. E antes de estar terminada, sin portas as habitacións e outras cousas máis, os meus sogros xa non se arranxaban solos e fómolos a buscar e a telos con nós para poder cuidarlos. E desta forma deixar os pisos libres para as fillas. E Ángeles e Jesús a seguir facendo aquí en Meirás o noso fogar cada vez máis acolledor e co apoio de toda a familia. É a nosa satisfacción seguir mellorando. Eles acompáñanos os fins de semana e iso é unha gran alegría para nosos pais con 75 anos e a seguir ata o final. Siguen vendendo máis de algún favor. Hai galeguiños que na nosa terra siguen vendendo máis de algún favor. Un nome que a xente repite, unhos din cacique e outros din señor. Teñen un nome que a xente repite, unhos din cacique e outros din señor. Ai, meus amigos, tanto hai que oír, unha cousiña prende